Iago pídeme que faga de xuiz e parte, en fin, que coordene eu as preguntas e, en algún caso, intentarei dar alguna resposta tamén. Entón, se os parece ben, pois, calquer pregunta ou comentario, pois, con todo gosto tentaremos responder. Creo que falta, desde a miña perspectiva, máis que diría que turística da terceira sociedade, a importantísima para mí diferenciación entre brasileiro e portugués que ven a Santiago da Fe, peregrino en definitiva, ou turista. Visitas en grupo dos portugueses están días as visitas individuais ou familiares. Bueno, o tema a ver que conflictivo, peregrino diferenciado de turista contra da nosa política máis socialista que está apoiada por la política. He pasado unha observación en caso a cruz templaria, tienes aquí unha das varias cruces da Merced non templarias que están en fincas na flechería en la Merced de Concho de Lero non tiene nada que ver con cruces totalmente templarias de la cruz fundacional da Merced. Sí, son cruces. No, esa cruz da Merced é que é identificada pola xente como cruz templaria, non é que o sese, é que a xente identifica como tal. E no primeiro caso, por iso nos insistimos, a ver, este é un asunto, isto que estamos falando é un asunto moi delicado e moi complexo. Podemos despachalo tal, porque se cruzan moitas motivacións, moitas visións das cousas, en fin, creo que temos que tratar sempre con bastante cautela e prudencia. Nós só falamos de visitantes, nós non falamos do tipo de visitantes, porque non só están as persoas típicamente turistas, nen as peregrinas, están as persoas que veñen a un congreso, están as persoas que veñen a estudar, están as persoas que veñen ao médico, que veñen a ver unha familiar. E por iso falamos de visitantes, en xeral, que nos parece un termo máis abranxente e, por outro lado, que nos permite dar conta mellor do tipo de persoas que ven. Entre as preguntas que nos incluímos está é peregrino, non é peregrino, quais son as razóns polas que está aquí e, por tanto, o elenco é bastante grande. Non confundimos, digamos, nin facemos sinónimo turista de peregrino, nin incluso entramos nese debate, neste momento. Pero a ver si genera confusión porque a identidade un e outro marca o se vai en sanción non, se está unha noite en marcha correndo non, en fin, non está totalmente. Juliar orienta toda a mito, as pistas, nese sentido tamén só dicer que non sabemos os visitantes que van ao ensanche, só que non os podemos mostrar porque non temos peiteado todo ese tipo de... Hola, eu en primeiro lugar quería vos felicitar polo traballo, por o traballo que presentaste, sobre todo por interés que suscita, tanto no ámbito universitario académico como para as persoas que teñen responsabilidade de tomar decisións públicas, como no caso agora, que é a información de Santiago. A verdade é que, máis que nada, esta presentación abre o apetito a cantidade de preguntas por un libro que potencialmente ten o vosso estudo, en canto a mostra tan rica e poderosa que tendes como os sitios que nos diste. Quería facer algunhas preguntas específicas, ainda que non sei se puidamos ter ocasión de profundizar en outros aspectos. Unha ten que ver máis con o diseño da investigación e da selección dos casos. Efectivamente, ao principio da presentación indicabades que a selección dos países foi realizada sobre o criterio de ser os países con maior número de visitantes á cidade en 2008.
eu entendo que é un criterio de interés e sustentable tamén de investigación, pero ao mesmo tempo, e vos así o sinalabades, non? Os estudios de CETUR e outros estudios, vemos que temos cada vez máis importantes fluxos de visitantes, tanto do mercado alemán como do mercado estadounidense, moi presente nos últimos anos, do mercado canadiense. Entón, a veces me pregunto se as conclusións sobre os usos, sobre os impactos, sobre as pautas, digamos, de comportamento como persoas que nos visitan a cidade pode ser extrapolables a estes outros marcos culturais que son recentes e que efectivamente non sei se encaixarían así ou non. Tamén me refiro ao mercado asiático, que ten un perfil de persoas que nos visitan con unos criterios en canto a opcións gastronómicas, que coñecen e as valoran, seguramente, sobre todo o mercado japonés, opcións culturais moi interesantes, non? Igual, en traballos posteriores, eu creo que valoraría tamén positivamente que pudiese cruzarse, tal vez todo o que o componente, non? Dos fluxos de visitantes, digamos, dos espacios máis da lusofonía e tamén do mercado estatal, español, con estes outros mercados que eu creo que cada día, sobre todo con esta especie de inversión nos últimos anos das visitas, se reducen as visitas estatais e aumenta o mercado internacional na cidade, tamén preguntarnos, non? por estes impulsos. A mí, claro, me gustaría preguntar a usted no medio por unha cuestión que non sei se estaría na vosa análisis, supoño que sí, si preguntaba por a cuestión do custe da viaxe na alimentación e se aí atopasteis datos interesantes, non? En canto a ser un destino, comparativamente con outras cidades, por exemplo, Patrimonio da Humanidade, que ten unha oferta hoteleira máis competitiva ou ten unha oferta gastronómica máis competitiva e de maior calidade, non? Sería unha pregunta que vos quería facer. E o papel de internet, vos, en esta presentación, vos centrate na análise tan interesante de discursos construídos tamén sobre soportes literarios, de documentos literarios, e todo o que é a plataforma de internet, de blogs, de foros, onde as persoas cada vez máis antes de preparar unha viaxe se planifican ou se sinten, digamos, atraídos a través das opinións de outras persoas, máis que neste quería saber un pouco o impacto deso. E logo sobre o comercio, como tamén me interpela, a verdad que me resulta de gran valor, especialmente para ese diseño futuro de políticas públicas de turismo, ver como no vosso estudio aparece de maneira preocupante, ¿no? Espacios crecentes de glorificación e de banalización dos souvenirs ou dos produtos vendidos na cidade, na parte antigua, que son de orixe chino, que están homogenizados para outros tipos de destinos no Camiño de Santiago, non? Esa banalización e glorificación como pode estar perjudicando, non? O propio carácter genuino, lo que pode ser as artesanías ou os produtos que tratamos. Entón, bueno, que si podíades ampliar un poquinho máis esa idea sobre os posibles déficits ou perigos nos últimos anos respecto ao comercio de proximidade entre os turísticos e a súa planificación. E disculpade por todas as preguntas. No. Bom, obrigado, antes de máis, moi agradecido. Quer dizer, claro, nos apontábamos que a escolla dos casos, non, está feita en función dese criterio, que o CITUR di que nese ano, pois, é o que apontabas, non? Que nese ano estas son as comunidades que máis presenza teñen en Santiago de Compostela. Tamén é verdade que nos vimos dun grupo de investigación que se chama Galabra, de estudos nos sistemas culturais galego, luso, brasileiro e africanos de lingua portuguesa. Por tanto, iso a verdade que o CITUR dixese iso veunos moi ben, porque é onde somos fortes, non? Onde somos fortes, nos estudamos este tipo de comunidades e as relacións con estas comunidades. Tamén o feito de incluir comunidades como a portuguesa ou brasileira, que, en fin, e a española, que teñen relacións fortes de varios tipos, mas relacións fortes coa comunidade galega, pois tamén é, digamos, unha fortaleza, que nos entendemos que é unha fortaleza para investigar isto, para investigar este tipo de comunidades. Claro, nos estudamos estes casos concretos, estas comunidades concretas. Con estes casos dá para ver a cantidade de información que isto xera e a cantidade de dados e a dificultade que hai para analizar e para seguir estes dados, non?
meter máis casos neste proxecto en concreto non sería viável, non é? Ora, o interese de que os resultados do estudo destes casos sexan despois comparáveis e contrastáveis co estudo de outros casos, claro, iso é evidente, non é? É moi valioso nese sentido, non é? En canto aos custos, dentro dos inquéritos, inquérito visitantes, nomeadamente, hai unha parte económica, hai unha parte que ten a ver con canto diñeiro van gastar, en que o van gastar, ou gastaron, en que o gastaron, ou en que o están a gastar. Isto vai depender do momento se as persoas entrevistadas están no inicio, acaban de chegar ou están xa de partida, este tipo de questões. Mas é unha parte que, ademais, foi elaborada en colaboración con persoas, con colegas da Facultade de Económicas de Santiago, aquí da Universidade de Santiago de Compostela. Entón, é un elemento que, claro, que nos interesa tamén especialmente, tamén para deseñar aqueles perfis a que eu me refería, non? Decir, perfis tamén a nivel de ingresos, de gastos, etc. E tamén para ver a distribución dese gasto. De internet, claro, as mostras, os exemplos que presentamos teñen a ver fundamentalmente con libros e con inquéritos a visitantes. Por que? Bom, porque, sobre todo nesta fase do proxecto, noso que fixemos foi o levantamento do corpus, recolla de información. Tamén fixemos análises, como dicía, parcelares, tamén para avaliar a pertinencia e para avaliar os nosos procesos, de que se efectivamente estábamos a facer ben, este tipo de questões. E entón, aí é a parte libro, digamos, non? E a parte inquéritos, sobre todo brasileiros, non só, sobre todo brasileiros, a que ten un peso maior nesas análises parcelares que nós fomos facendo para sermos autorreflexivos e para valorarmos e para deseñarmos e planificarmos o proceso. Non está todas as nosas análises non foron mostradas aquí, que hai análises de partes do corpus que non foron presentadas aquí, non? Mas, en fin, mas é verdade que a parte de internet non está desenvolvida. Nós temos o levantamento das bases de dados a través dun proceso, en fin, dun protocolo para iso, temos un levantamento de todas as webs e as redes sociais. Sabemos que a inmensa maioría das persoas, unha grande parte das persoas, sobre todo de españois, oriéntanse para a web de Eroski sobre o camiño, ten un suceso inmenso, non? Para o camiño de Santiago, mas non temos análises sobre webs. Non temos ainda análises sobre webs. Do comercio, non sei se queres... Bon, sobre a questão do comercio, sí, eu concordo. Ese é un elemento que, sobre todo, as persoas que teñen alguna responsabilidade na xestón da cidade, era bom, quizá, que levasen en conta. É dicir, que nos damos información, o uso desa información xa dependerá de... Claro, nós temos as nosas opinións, claro, mas, digamos que aquí non há lugar, non? Entón, é un fenómeno que sí se detecta, ¿no? Esa clonificación, efectivamente, sí se detecta. Se callar políticas concretas para promover outro tipo de produtos, outro tipo de prácticas, pues poden contrarrestar ese peso desa clonificación. Eso xa, que xestiona, ¿no? Non sei se... Sí, bueno, creo que agora podemos, con cautela, que ocorre que eu non son moi cauteloso e, ao final, digo máis cousas das que debería. Entramos agora nunha fase en parte reflexiva, en parte analítica e en parte opinativa, non? E eu tamén quero distinguir ben a parte opinativa da parte analítica. Ora, nesta última, nesta penúltima, na parte opinativa, unha reflexión para as persoas que teñen responsabilidades políticas aquí. Quanto investen en publicitar e quanto investen en coñecer? Esta é unha cuestión básica, porque por que digo isto? Porque, mire, nós estamos facendo isto a moito custo. Se tracemos os orzamentos aquí do que é o traballo de campo dos laboratorios e tal, pois falamos de centos de miles de euros. O Ministerio de unos 30.000. E o resto vamos sacando de outros sitios ou dos propios investigadores, persoas moi generosas que se pasan eses días que falamos, pois, facendo o traballo de campo. Por que digo isto? Porque eu aproveito aquí esta cuña publicitaria para dicelo así claramente e enfrentome a calquer debate sobre isto. Quanto se investe en publicitar e que se publicita e quanto se investe en coñecer as realidades sobre as quais se quere elaborar, supónse, unha cohesión social, unha comunidade. Por que fago este tipo de reflexión? Porque
Claro que sería moi interesante investigar outros mercados. Moi ben. Poñan algo de diñeiro e investigámolos. Dedicando horas que non temos a iso. Isto tamén é claro. Elaborar estes inquéritos a nós, que podemos ser máis ou menos, en fin, lentos ou a mellor non suficientemente finos, levounos máis dun ano. Só elaborar os inquéritos, só elaborar o que vamos preguntar. E a primeira pregunta aos cidadáns de Santiago comeza así. Como persoa daqui, cais son os sitios máis santiagueses da cidade? Esta pregunta pode formularse de 50.000 maneiras, pero tíamos que buscar fórmulas neutras, persoa daqui, non sei que, etc. Entón, eu fago este tipo de reflexións como pórtico para saber tamén desde onde estamos falando e entendendo a nosa posición nítidamente, e está escrito aí, como un servizo público. Nós entendemos que temos unha responsabilidade social e que temos que dar conta disso. Ben, isto dito, outros mercados. É verdade que hai outros mercados. Claro, que a min falar de mercados, en fin, eu falo de visitantes, de grupos e tal. Pero, en fin, entendendo este tipo de reflexión sobre mercados. O mercado alemán, o mercado coreano, o mercado estadounidense, detrás deles, e isto é importante, hai sempre algún texto ou algún filme que os anima. O caso que foi traducido este de Hackening como Bueno me largo para español, deste cómico alemán que vendeu en 3 anos máis de 3 millóns de copias do libro, está na xénese desa atracción alemá, ou no caso estadounidense, varios textos literarios, obviamente o film de The Way e outros textos, ou, por exemplo, por porlles un caso, creo que é a 5ª temporada, ou a primeira época, non sei, desta serie Criminal Minds, de Mentes Criminales, foi traducido para as versións españolas, onde, e ten un índice de 17 millóns nos Estados Unidos, hai un capítulo 43 que ocorren 3 asasinatos no Camiño de Santiago, por exorcismo. E o título é Demonology. Esta é a visión externa que existe, como ben compatible con ese tipo de elementos que nos estamos colocando aí. Isto creo que temos que ter en conta. E, por outro lado, nas moi interesantes preguntas que se nos fan, o que sí detectamos é que cada vez se internacionaliza máis. Nos, por exemplo, estes textos ou The Way, etc., témolos contemplados. Por qué? Porque son traducidos ou funcionan en España, ou no Brasil, ou en Portugal, etc. Bon, como foi indicado, temos dados bastante sustanciosos sobre cuánto se gasta, en que se consume. Cando se fala de usos e consumos, non só son consumos materiais, que se visita, que se quere ver, etc. Sobre a cidade de Santiago e o seu comercio, os comerciantes, este sí que é un dato que sí fixemos e que é bastante revelador, 86% dos comerciantes que nos entrevistamos están satisfeitos co turismo en Santiago e co tipo de turismo en Santiago. Un índice realmente notable. Nos preguntamos ás persoas quais son as súas fontes de información e aquí é onde sai a cuestión das páxinas web, da internet e dos recursos que utilizan para informarse, por tanto, temos tamén datos sobre iso. Bueno, hai un asunto moi complexo que é a cuestión do comercio e do comercio de proximidade e da habitabilidade de Santiago. Nós temos visto, en termos censais, que Santiago perdeu no que é amêndoa, no que é estritamente amêndoa, nos últimos 8 anos, 5% da súa populación total, que non chega de direito, a ocupación de feito non é grande, de direito aos 4.000 habitantes. E que significa isto? Pois que temos moi pouca xente, máis de 30% supera os 60 anos, insustentável, comercio de proximidade, o número de comercios en Santiago, na zona antiga, mantense, só que mudan os seus usos, cada vez máis souvenir, cada vez menos outro tipo de comercio. Isto, obviamente, vai colapsar, creemos. En que sentido vai colapsar?
por inanición, é dicir, que non vai haber, e desde logo, se temos unha parte antiga, esta é unha parte opinativa, o que vou dizer agora, se temos unha parte antiga totalmente tomada en moitas horas ao día por vehículos, con moi pouca atracción de proximidade, etc., creo que as cousas non pintan magníficas, vou dizer así. De feito, hai unha reflexión que eu convido a facer as persoas que están aquí, en xeral, é dicir, hai cuánto tempo non visitan algunhas das zonas que aquí saíron. Non van con algunha frecuencia Franco, a Raíña, o Obradoiro, a Quintana, a área da Catedral, zonas da Rúa do Vilar, parte de Xelmírez, a Rúa de San Francisco, etc. Probablemente, eso sexa un indicador. En fin, despois, en xeral, sí que convén indicar que os usos son moi variados e os recursos con que a xente viaxa tamén son moi variados. As persoas que veñen dos Estados Unidos ou da América, por exemplo, son xente de clase media alta. Clase media alta. Outra cousa é que gasten diñeiro aquí, que normalmente veñen por outro motivo, pero hai que pagar unha pasaxe. E, por tanto, quero dicir que con isto que hai unha certa homologación de tipo de usos. E sería moi interesante poder contrastar, pois, con Estados Unidos, con Alemania, con Brasil. En xeral, porque as preguntas foron moitas e, en fin, e as respostas eu creo que nese sentido deben obedecer a esas días preguntas. Eu creo que está en xogo, en parte, un modelo de cidade. Eu creo que está en xogo un modelo de cidade, un modelo de como dialoga a cidade coa súa parte antiga, como a súa parte antiga satisface ou non usos de todo tipo da cidade e en que medida temos unha cidade con algo de consenso ou de cohesión en relación ao presente e ao inmediato futuro dos usos, das relacións cos visitantes, en senso amplo, que é o que me parece a min que está en xogo. Perdón por respostas tan amplas, facemos promesa de ser moito máis breves. Primeira... Non ten nada. Parece, dunha maneira simple e rápida, como é posible que a catedral afecta na percepción colectiva de forma como un elemento autoritario dentro do imaginario que se pode traer, pero que tamén se pode ampliar e recabar, non? Parece mentira porque o entorno, con textos importantísimos como o de Antonio Bonés sobre a catedral e as plazas, non, do entorno, sitúan de forma real, sin nada de monumentalismo místico, os grandes valores do entorno máis inmediato, non? Por moi pouca sensibilidade de arquitectura ou de urbanismo, solamente a vivencia enriquece automáticamente un imaginario que podas traer e, por lo tanto, debería de dar un resultado nos requerimentos de que isto ten un valor. Por que pasa isto? Por falta de información previa nos produtos que se pode vender ou da información que se pode recoller o visitante, sexa cal sexa, na súa preparación da viaxe, porque este tipo de, maioritariamente, os visitantes planean un pouco. E o mesmo tamén se saca a conclusión, según as vosas explicacións, que a potencia da traza do camiño, soportada por un maioritariamente territorio que o soporta con unha gran dimensión cultural, o sea, paisaxe, non sexa celebrado
sí se celebra algo, según os datos, na hora de iniciar, de entrar en Galicia, pero que despois todo ese imaginario non se aumenta de cualificación e de percepción, non? De introspección, non? E a mí, personalmente, eso a mí me sorprende, non? Por lo tanto, que falla en isto, non? Tanto desde o visitante, que tamén penso que podes fallar en eso, pero tamén a mellor de políticas, non? De locais ou políticas autonómicas, ou como non pensar que o camiño, se ten unha dimensión interautonómica, de autonomías, pois tamén, porque non, supoño que estades estudiando tamén todo a longitud do camiño, non? Bueno, un pouco esa é a pregunta. Pregunta e comentario, tamén hai que Sí. Hai moitas preguntas que non conseguimos por agora responder porque non temos capacidade para iso. Iso sí, por comentar algunhas cousas. Vamos ver. Eu antes aludía a esta serie Mentes Criminais, non? Supoño que moitas persoas a coñecen. El capítulo 43 poden velo porque pasa en varias televisións e pasou hai anos en Telecinco e tal. A versión en inglés para quen o saiba, é un equipo de persoas que se dedica a investigación criminal e hai unha personaxe que se chama Penélope García que é a documentalista, é dicir, é a persoa que busca datos para resolver ou apoiar cosas. Porque eu estou contando aquí un filme, podrá ter o seu interés. Ben, hai un momento en que esta personaxe sae cun libro na man e informa a equipa, dille, xa sei onde isto ocorreu. A versión inglesa di unha igrexa que se chama Santiago de Compostela, Spain, donde van 100.000 peregrinos por ano, e o párroco, eso pasa noutro momento, chámase Miguel del Toro. Isto é o que os estadounidenses saben a través desta serie de Santiago de Compostela. Isto ten toda a relación con ese mundo esotérico, etc., do que estamos falando. A versión española intentou darlle un xiro e conseguiuno, e entón di, non hai unha igrexa que se chama Santiago de Compostela, son hai unha catedral en Santiago de Compostela e consegue dar este xiro. Por que fago este tipo de cousas? Por a profunda esquematización externa que existe ligada á catedral. Ligada á catedral. Eu non quero entrar aquí na polémica de se a catedral si ou non o ícone, non estou falando disso. Analizando o que hai, está claro que o que se emite é a catedral e que nós percebemos que moitas persoas creen que hai un camiño de terra, isto pasa, ao final do cual hai unha igrexa, non é catedral, o concepto de catedral é un concepto máis complicado por aí adiante, está a igrexa en que se entra, se está, e vaise para fora. O concepto de a identificación de Santiago con santuario nos últimos 15 ou 20 anos é extraordinariamente notorio. Extraordinariamente notorio. A idea de que isto é unha cidade patrimonial, cultural, capital de Galicia e universitaria, non aparece. Isto non aparece. Son os datos que hai. Non aparece. Aparece menos, aparece moi pouco, prácticamente non está. Cuanto antes Roberto se refería a esa cuestión de Fisterra, ben interesante. Que ocorre? Que si se concebe isto como a meta a que hai que chegar e o ícono fundamental e único é a catedral, identifica a cidade cun santuario, e este é o santuario da catedral, ocorre tamén que Fisterra está emerxendo como un destino aínda final. Se me permiten o símil ciclístico, para algunhas persoas esta é a etapa raíña. O final é ir a Fisterra e facer uns rituais, etc. Iso é tamén cristán. É dicir, nós falamos, e xa recebemos críticas por isto, de que a catedral opaca a cidade. A catedral pode tamén ser unha vía de entrada para a cidade. Neste momento hai, por estas razóns que estamos indicando, unha opacidade. As persoas non van a outros lugares, non as visitan con frecuencia, etc. É moi interesante ver, por exemplo, nós introducimos a última hora, na segunda e terceira fase, creo, unha pregunta que era a seguinte. Quantos habitantes cree que ten Santiago de Compostela?
E quantos habitantes cree que ten a parte antiga? A resposta sobre os habitantes de Santiago de Compostela é prácticamente acertada por unha porcentaxe altísima. 100.000, 150.000, 200.000, va. Quantos habitantes cree que ten a parte antiga? 50.000, 70.000, 100.000. Se persoas creen que isto ten que ser unha cousa impresionante, enormemente habitada, porque, claro, falase tanto, etc. Bueno, pois iso non se corresponde coa realidade. Isto é un elemento. Que hai unha visión monumentalista tamén que despois non se traduce nese coñecimento. Sobre paisaxe e territorio, conviría falar, en todo caso, cando falamos de que hai unha cultura do camiño, nós percebemos que hai unha cultura alocal do camiño, é dicir, esa cultura do camiño non ten en conta as comunidades locais. Hai unha cultura do camiño que non se vincula ás comunidades locais. Cando tú lle preguntas referencias, etc., non. E todos os textos literarios, diarios de viaxe, guías turísticos, os topónimos son, estou sendo esquemático, e con dados provisorios, pero son topónimos, que non é que exista xente vivendo allí, nin que se... Non, eso, as comunidades locais existen pouco. Non? Entón, eu creo que e este é un panorama que nós detectamos a partir destes traballos e con este corpus, claro, nós non temos que aprofundar máis. A impresión é que a visión de Santiago externa está un pouco reducida e esquemática. Vamos dicirlo así de maneira eufemística. Entendo que cabe falar de luminosidade que aporta o feito de que os turísticos que está a uso abre todos os días con las 7 da mañá quizás 8 da mañá que unha institución pública que museo que facultade en Open Doors gratuito todos os días do ano. Hoxe vendres os vendres do ano vai funcionar o Razumeiro. A universidade actualmente no campo é unha catedral chea de visitantes son verdadeiros por ese chamar de cantidades de espectáculo, atractivo, publicidade, de novidade, madurez. La gente que nos visita estos centros de los visitantes peregrinos o al pasado a regenería, ondas, casas de ondas, cualquier uno de estas actividades con su peculiaridade sen parangón pode levar a erros conclusivos. Casa Manolo en un centro de tiempo, creación de opinión pública, digo porque se conmigo con brasileiros que viven de Lisboa caminando un matrimonio del Río de Janeiro, cuarta vez, mañana saen un bus a Lisboa, luego para su país. ¿Qué les interesa de Santiago? Visitar un nuevo museo, pero a peculiaridad de esa ciudad de Negro, pero se quedarían puertas abiertas de todo que digo a la industria impactar por los peregrinos. Todas las puntillas que son centros de comunidades ahora están funcionando desde hay un año a México. Todas, cosa que no pasaba hace 20 años. Había sin tercio, había poco, y todo eso ahora está rechamante. Pero concluye a arquitectura, a descripción, donde se llegue de autoría, estilos sucesivos artísticos. Es decir, simplificando, cualquier discurso o referencia, estudio de esta ciudad que orille metodológicamente ese efecto, bueno, para mí le va a conclusión. No, perdón, ¿qué orillamos nos? ¿Nos orillamos? No, digo que...
Non é ideolóxica, perdón, no, que exerce na percepción unha autoridade formal, que exerce na percepción da cidade unha autoridade, unha presencia potente que impide, pois, a lo mellor, porque a percepción é corta, a sensibilidade que genera a percepción. Eu non estou metendo como unha institución, perdona, pero parece que estás entendendo que me estou metendo como institución. A percepción... Bueno, eu non quero orientar o debate porque realmente os protagonistas do debate... Non, veste un pouco como tocado, non? Pero mira, non, a paisaxe é fruto dunha percepción individual e colectiva. A percepción, digamos, da paisaxe do entorno da catedral é tamén unha percepción, digamos, psicolóxica, personal e individual. Esa potencia desa monumentalidade, desde a percepción, fai esquecer ou ben cansa, desde o punto de vista formal, de imaxen, de tal que non te provoca unha incuriosidade en ver outros territorios ou terrenos máis pertos que soportan esa catedral. E a min eso pareceme que é un tema que hai que reconducir. Hai que abrir esa percepción dos que chegan a Santiago a ese territorio inmediato que soporta unha cousa ou tamén no camiño, non? E iso non se pode interpretar como se está referindo pois a algo que institucionalmente, non, estamos falando de percepción, estamos falando de como a persona que ven con un imaginario inducido, ademais, por guías, información, etcétera, ese imaginario entra no camiño, vai creando ese outro imaginario, porque, lóxicamente, ten que ocurrir, e cando se vai, me gustaría que era a pregunta que non puden facer por unha interrupción, é dicir, cando se vai, como vai ese imaginario? Enriquecido, reconducido, tanto na catedral e na cidade, e no camiño, a traza e a paisaxe. Isto é un pouco o tema que iba na segunda parte da pregunta que non puden efectuar. Reconhezo que diga agora, Roberto, só quero dicir o seguinte. Cando falo de opacidade, refírome que a identificación exclusiva de Santiago coa catedral fai que as persoas só pensen en termos da catedral e menos noutros termos que a cidade poda ter. Non estou responsabilizando... No, mira, eu non vou dar aquí alternativas porque, como antes dicía... No, teñas. Perdón. Eu teñas. Sitúame nun plano en que non me quero situar, que como cidadán, dando opinións. Eu veño aquí a tentar dar, juntamente con o meu colega Roberto, información sobre o tipo de análise que nos facemos, os dados que temos e as interpretacións ás que nos chegamos. Pero non estou dando as miñas opinións, para nada. Non quero dar as miñas opinións en absoluto, porque non é o meu papel. O único que dicemos é as persoas se identifican de unha maneira crescentemente exclusiva Santiago coa catedral, iso significa que moitas desas persoas non teñen outro tipo de referencias na cidade de Santiago e significa pois que polo que nós estamos vendo non van a outros lugares, non teñen outro tipo de apreciación, etc. Nada máis, é o que estamos dicendo. Discurso? Porque non dan máis, digo, abramos portas, abre así, no tengo investigación, a ver, sería para reconducir máis gastronomía, tendo as opcións que son as que se tengo de ir, ou menudear máis a catedral, son unha cubeta, paisando a excavación, digamos, cousas dese tipo que existen na cidade, porque as alternativas non sei cales son, o sea, o igual vimos tamén un montón, pegar, o non de todo, a xardín son bons, bueno, iso que a oferta logo é menor. No, é dicir, o único que quero dicir é que eu sitúome agora, eu persoalmente, nunha posición inferior neste debate porque non quero entrar nese debate porque estou aquí a título de outra representación, que é uns dados e unhas reflexións e non a dar as miñas opinións. Se quere, en cualquier momento, facemos un debate, convídeme que eu lle dou as miñas opinións como cidadán sobre a cidade. No, perdón, sí se trata. Sí, traballo de investigación. Sí se trata. Bueno, penso que este tema xa empeza a darse voltas e repetirse, non?
Podemos, outro tipo de preguntas, sí. Sí, eu quería facer dúas reflexións, dous comentarios. Un ten a ver coa imaxe, non? Efectivamente, os nosos estudos o que demostran é que a imaxe coa que chegan as persoas, a imaxe previa á visita de Santiago, ten menos elementos, e ollo que estou a dicer ten menos elementos, non estou a dicer é máis pobre, ten menos elementos en xogo que coa imaxe coa que se van. É dicir, tanto a imaxe da cidade como a imaxe da propia comunidade que sustenta que habita esa cidade, incluso da comunidade galega. Elementos como a lingua non aparecen previamente, despois aparecen, elementos como un certo relacionamento cultural galego-portugués non aparecen, despois surxen, a gastronomía, están aquí tratada, aparecen, o que non significa que non aparece a catedral, obviamente, claro que aparece tamén a catedral, ten uns índices de presenza moi elevados. Mas a imaxe construída ten a ver en grande medida con que Santiago de Compostela é o ponto final dun camiño que ten unha catedral. E a xente, en moitos casos, sorpréndese de que haxa máis cousas. Esta é a idea, sorpréndese de que haxa máis cousas. Primeira cuestión. E isto enlaza coa segunda cuestión que quería comentar, que ten a ver coa cultura do camiño. Falábamos antes da cuestión da cultura do camiño e dos custos e dos investimentos que fan os visitantes, etc. Xa foi apuntado que a cultura do camiño é unha cultura non territorializada. É unha cultura que se basea fundamentalmente en prácticas, en usos, en vivencias, en experiencias. Claro, hai persoas que fan o camiño e que teñen moitos recursos económicos, hai persoas que fan o camiño e teñen menos recursos económicos. Por exemplo, se ves do Brasil, necesariamente tens que ter moitos recursos económicos, porque hai que pagar unha pasaxe, etc. Ora, os recursos económicos das persoas non se corresponden co nivel de gasto desas persoas, porque precisamente pola tal cultura do camiño, que é unha cultura, vou dicir unha palabra, austeridade, unha palabra así daquela maneira, que é unha cultura baseada na austeridade, en que a xente, por exemplo, do Brasil, ven para demostrarse a si propia que pode vivir con pouco. Sí? Entón, que en imaginar políticas focadas no rendimento económico, sí? Que teñan como centro o camiño só aumentando a populación. Porque o gasto, non sei se me estou explicando con isto, porque o gasto por persoa é limitado. O que quero dizer? A menos que iso traecería, eventualmente, outros problemas relacionados con capacidades de carga ou con ese tipo de cuestións, mas iso será a quen corresponda terá que analizalo. Nosas conclusións a que chegamos é que existe precisamente esa cultura de camiño e esa cultura de camiño ten a ver con vivir con pouco. Sí. Sí. O modelo de turismo, yo creo que ahí é a clave, ¿no? Entón, se a catedral o paga, é tamén por o modelo de turismo, porque é un turismo centrado na imaxe. Entón, eu divido moito, este valor que atribuía o interlocutor anterior, ¿no? A catedral, eu divido moito que as persoas que vienen a ver a catedral se van a valorar verdadeiramente, ¿no? Entón, o problema que é un turismo centrado en imaxe, é un turismo pobre, barato, que non é certo que se xa cultural verdadeiramente, ¿no? Entón, cal é o tópico? O tópico é a catedral. E se vive como tópico, creo eu. E a catedral, en ese sentido, se opaca a sí mesma. É dicir, todo ven, a maioría, ¿no? Ven a esa idea previa, superficial. Eu creo que un pouco esa é a cuestión, ¿no? As alternativas teñen que ver con un turismo moito máis culto, ¿no? Moito máis exigente, e unha política turística que fomente, ¿no? Unha densidade, ¿no? Que non deixa todo reducido ao máis fácil de consumir, ¿no? E o que se persigue ao final, un modelo que persigue o cuantitativo, non o cualitativo. Entón, eu creo que a propia catedral opaca a catedral, non só opaca outras cousas, sino que tamén a catedral, non? Porque eu dubido moitísimo que todo este turismo que ven a catedral o viva desde esta experiencia de portas abertas, do valor cultural, do valor histórico, do valor espiritual e do valor religioso, porque hai un paparatismo absoluto, non? Entón, todo se reduce ao tópico, o máis fácil de ver e buscar.
Sí, nese sentido, gostaria de dicir dúas cousas. Eu coincido absolutamente co que se acaba de dicer, non como impresión, senón porque iso é o que nos din tamén os datos. Absolutamente. E só dúas observacións. Unha delas é, en moitos estudos turísticos, en moitos lugares, está ben demostrado que, excepto comunidades con moi pouca capacidade ou simplemente non interesadas en diálogos exterior, imaginemos tribus de determinados lugares que non están interesadas niso, normalmente, quen xera o discurso exterior é a propia comunidade, que pode ser devolvido en termos esquemáticos ou máis reduccionistas polo exterior, pero é a propia comunidade. Non é o que pensan de nós, senón o que nós emitimos e elaboramos. E iso, hai moitos estudos de moito tipo ben interesantes que mostran esa cuestión. E creo que merece a pena. Ou vale a pena ter en conta. E en segundo lugar, eu creo que non se trata, non está obviamente nestas palabras, senón eu fago esta reflexión, ni de demonizar o tipo de visitantes ou o tipo de xente que temos. É dicir, eu creo que os visitantes para unha cidade poden ser aliados para a súa, digamos, para a súa mellor calidad de vida, para a súa cohesión social, ou poden ser reforzadores dos aspectos máis negativos. Por iso antes falábamos do modelo de cidade, ¿no? Que queremos e como nos queremos relacionar. E non se trata, por deslizar unha pequena opinión, eu creo que non se trata de quebrar nada, non se trata de ver outras formas de existir que nós temos, outras formas de relacionarnos, outros elementos patrimoniais, outros bens, outras ferramentas que nós temos, e en que medida isto pode servir para aumentar esa calidad de vida, aumentar esa cohesión, é dicir, disfrutar moito máis, ¿no? Por exemplo, unha nota, sin dar elementos concretos, porque non é este o foro para nós de darnos. Hai un problema de intersección na cidade, o que nós chamamos intersección. Que dicemos con iso? Pois que hai moitos lugares que son moi importantes que non son compartidos por visitantes e por locais. Ou están só os visitantes ou están só os locais. Neste caso, están usos da cidade. Lugares, espazos, restaurantes, tendas, etc., en que están só visitantes. Se aumentase a intersección, é dicir, se fosen lugares de uso tamén por persoas da cidade e visitantes, probablemente estes elementos que estamos falando, esta cohesión, esta sustentabilidade sería maior. Pero non é así. Eu interpreto, isto é unha interpretación moi persoal, que cuanto menor intersección exista, menos sustentável e menos satisfactoria a cidade. Eu quería preguntarvos se non é, bueno, máis ou menos o número de misas que se fixeron e se ese número, ese porcentaxe de misas, ese número de misas, é igual ao número de misas aos visitantes. Si, bueno, esas porcentaxes das que fala de los visitantes, pues se foron, non sei, se estaremos falando de 100 misas ou de 1000 misas, non? Os visitantes. E tamén, si había algún límite, non se tende que sacar da investigación a conclusión de por que os visitantes pensan que Santiago de Compostela, o casco histórico, a menos ten os mismos o número de visitantes que o número de visitantes de Santiago, non? Un pouco preguntaste antes, que máis ou menos acercan o número de visitantes do Concello, de habitantes do Concello, pero de alguna maneira asume que o Concello é a menor. Se había alguna pregunta en ese sentido ou sí. Bon, o número de inquéritos a visitantes foron 1974. As visitantes, sí. A visitantes fixéronse máis. Espera, pois. Bon, fixéronse máis, mas digamos que os válidos, vamos decir así, son 1974 inquéritos que nos chamamos cuantitativos, que son aquel que mostraba eu antes, non? Cerca de estes daqui. E despois foron máis 200, algo máis de 200, non?
máis 200, non? Decir, que eran aquelas conversas telefónicas de hora e tal, non? Que se facían a visitantes. Bom, despois a comerciantes... Podes dicir máis? Sí, vamos a ver, iso era unha cuestión un pouco técnica. Hai máis inquéritos, máis de 1974, só que, en termos estatísticos, un inquérito é significativo, non representativo. Nos con 384 non representamos a 200 millóns de brasileños. É significativo, é dicir, pode ter marxes de erro de 5% para baixo con 384 en termos estatísticos. Por iso nos validamos polo menos 384 de cada un dos 3 grupos, excepto do español, que polo seu volume multiplicamos por 2 e colocamos en 820. E dentro diso, como foi indicado, están as entrevistas en profundidade, que son as 200. A comerciantes faltan por validar, é dicir, falta por facer a revisión final, pero, en fin, están validados algo máis de 400, o cual, segundo o censo, estou falando de memoria, mas creo que non me engano, segundo o censo que nos manexamos, sería en torno ao 15-17% do total de negocios da cidade, eso sí que é normalmente significativo. Non, da cidade. Con un sesgo, un pouco, un bies que nos chamamos un pouco maior para o ensanche e para a zona antiga. Aí metimos algunhas máis, pola súa, por razóns da relevancia destes dous espazos, etc. E da cidade está a validación en torno a 1000. Aínda que dentro destes 1000 hai un número que está en torno aos 170, 200, que recollen Ames e Teo, para ter tamén unha visión metropolitana. Por unha razón, moitas persoas que viven en Ames e Teo son santiagueses, de práctica, de tal, moi importante, polo tipo de configuración. Esos son os números. Os números de inquéritos, sí. Obviamente están identificados os que son de Ames e de Teo, non? As análisis. E despois eu vou arriscar a por que os habitantes, non? Por que as persoas... Claro, porque a imaxe de Santiago é só zona bella. Se a resposta á primeira pregunta é cantos habitantes ten Santiago de Compostela, pues ten tantos, pues os que teñen a zona bella son moi parecidos a eses tantos, porque Santiago é zona bella. De facto, retomando o asunto da intersección, cantos visitantes, coloco de outra maneira, cantos peregrinos van pola zona nova? Hai peregrinos de 3, 4 e 5 veces, 3, 4 e 5 visitas a Santiago, que só saben que existe a zona bella na quinta. Isto acontece, non é un exaxero meu, porque antes estiveron naqueles espazos que están reservados, que non teñen intersección, que están reservados para visitantes. Convén indicar que se as cifras que se manexan por parte das institucións públicas son certas, os peregrinos nunca representan máis do 10% do total de visitantes a Santiago. Hai unha presenza cualitativa do mundo da peregrinación moito máis forte que da súa práctica real. Isto é un dato, non estou facendo ningún tipo de interpretación. Tal vez sintáticamente podo ofrecerlo de outra forma, pero simplemente dar este tipo de elementos. Eu creo que o risco que corre Roberto ao dizer, creo que se trata de que identifican Santiago con zona bella, eu creo que é real. Sinceramente, eu, personalmente, non son capaz de saber exactamente que está significando iso, excepto isto. Pero só un dato. Hai anos, nunha das... creo que foi non sei se foi a Dirección Xeral de Turismo, Xacobén, non sei, o Tour Galicia, non sei. Esqueced estes nomes, non vai a ser que estéis atribuindo mal algo a alguén. Estableceu 7 rotas a Santiago con elementos gastronómicos. Ben, das 7, só unha citaba algún restaurante de fora da zona bella. O 89, cose 90% de todo citado está na zona bella. Isto é unha concepción da cidade, da súa relación, etc. Sin embargo, se entendían, decías ahora que más aproximadamente un poquito de turismo dentro dos comerciantes, de todo o concello, non? Es decir, No, peregrinos, dice. Sí, pero nas enquisas, de todo
Sí, de todas. Ellos y no de todos. Sí. Yo recordar, no sé si me antes, que estaban contentos, que os comerciantes estaban contentos. Ah, non, que a satisfacción dos comerciantes, en xeral, sitúase no 86%, co turismo. Sí, hai un sector, ¿no?, que está menos satisfeito que un sector máis alleo ao mundo digamos, do Camiño de Santiago, do turismo, este tipo de atraccións. É dicir, que ese 14% é fundamentalmente un tipo de sector que non teña aquí os datos e non son capaz de caracterizarlo ben. Pero, en xeral, os comerciantes valoran, cando falamos comerciantes, falamos de persoas que teñen un comercio ou textil ou alimentación de todo tipo de negocios. É dicir, por exemplo, non consideramos abogados ou non consideramos venda de automóveis, venda de bicicletas, sí, por exemplo. É dicir, negocios que, aínda que remotamente, pudesen estar vinculados, non? Sí, claro, hostelería está aí. Peluquerías, hostelería... Que datos reporta o traballo de investigación e conclusións especificamente da red de hoteles dentro do entorno da catedral? Non o sabemos. Non sabe. Temos, pero non podemos... Vale, perfecto. A información onde están aloxadas as persoas, esa sí a temos. Sí, porque iso é determinante, porque tú donde asentas, donde durmes, lógicamente estableces unha relación moi provisoria, moi efímera. É o punto de partida. Claro, é importante. Bueno, nese sentido, temos, sí, bastantes dados que anotan que depende por onde entren a cidade, así é a cidade. É dicir, o itinerario Xoán 23, San Francisco, Catedral, determina unha visión da cidade. O estacionamento en San Clemente, subida por San Clemente, Rodrigo de Padre Ontal, determina outra visión da cidade. Está moi espaceado este tipo de... Pero, en fin, por citar estes, como nos visitantes entran moitos, caso de... Foi a noite boa de 2013. Varios autobuses de brasileiros chegan, uns polo menos, a un hotel de 5 estrelas da cidade. Eran as 7 ou 8 da tarde. Baixan, son baixados, e isto non é esporádico, e ás 8 da mañá do día 25 emprenden viaxe. Visión de Santiago, un desastre. Está todo fechado, non hai comercio, non hai... Este tipo de cousas existen e contabilízanse. Son anécdotas, non tanto, do tipo tamén de visitantes que despois, claro, son contabilizados en institucións públicas. Quantos viñeron? Pois contanse estes. E a toma de datos diferencia os visitantes que veñen polas distintas tramas, trazas do Carmiños. Sí, claro. Conclusións. Non, perdón. Que datos se sintetizan en... Nos fixemos varios pontos de recolla. Fixemos do eixo San Pedro Obradoiro Carretas, do eixo San Francisco Alameda, estación de tren, estación de bus, Lavacolla, tiñamos moitos lugares para que non nos escapase ninguén. E medios de transporte. Medios de transporte, etc. Entón, temos recollido como chegan, en que chegan, os que son peregrinos, que tipo de peregrinación realizan, todo iso temos recollido, pero non podemos, por exemplo, unhas preguntas que nos estamos facendo é, son diferentes os peregrinos do resto? Pois non o sabemos neste momento. Tamén se viaxan en grupos, se é unha vez organizada ou non, todo iso está recollido, sí. Había varios que foron cubiertos e realmente ali non ten moito que ver con obra de Paulo Soeiro, xa que hai unha tradición previa que ten que ver tamén con obra literaria, que é o Señor do Río.
Entón, tanto esos como tamén no caso do Odio, que estaría o tema do paso en rosa, tamén está vinculado con temas de templarios, non sei hasta que punto se deberían de vincular con algo como a obra anterior. O Paso Honroso fala, o Paulo Coelho fala diso. Quer dizer, é un dos fragmentos que recolle tamén. Son tradicións previas, asociadas. É verdade. A festa non. A festa templaria da noite templaria de Ponferrada, non. A festa, a noche templaria que organiza... A templaria viene tomada por conde Gatón. Non, pero... Non, digo, a festa é posterior ao Diario dun Mago. E por no, sí. Con algo moi anterior que é un grupo de teatro que se chama Conde Gatón que puso de moda o señor de Benvibre cando eu ver unha nena. Sí, pero, a ver, é dicir, explosión. A ver, claro, vamos a ver. E a peregrinación, a ver, eu entendo perfectamente iso e este é un asunto delicado para esclarecer que vou intentar, probablemente con pouca fortuna. A peregrinación existe desde hai séculos, pero nós estamos falando disto desde hai 20 anos. 20 anos. 93. É a grande explosión de peregrinos. Antes aquí, andando 2.000, 3.000, 4.000. Nós estamos falando nestes termos por esta vez. Hai cousas que preexisten e que hai unha grande explosión deles. O señor de Benvibre, obra que eu lín, incluso por razóns de estudos, é coñecida moito máis alá das fronteiras do Bierzo. Vamos ser generosos, incluso, de 300 kilómetros arredondos. Pero as persoas que van a estas festas e que fan este tipo de cousas templarias, etc., veñen de moitos lugares do mundo. Por que eles se identifican e veñen con isto? Non por o señor de Benvibre. Que acontece? Que o señor de Benvibre, o grupo de teatro e algunha outra celebración primeira que se facía permite que esta xente chegue a Ponferrada en concreto e diga, mira, hai isto, non? E non se preguntan polas raíces. O feito é que existe e que a vinculación é con Paulo Coelho é notoria. Nós non queremos, antes utilicei esa palabrita de homoloxía, non? Porque nós non falamos de influencias. As influencias son moi difíciles de demostrar. Por máis que alguén te diga, non, a min influencioume, é moi difícil. Pero se hai homoloxías. E o que é claro é que o mundo de Paulo Coelho está enormemente presente nas motivacións das persoas, de moitas das persoas que realizan o Camiño de Santiago, que nos estudamos, mesmo daquelas que din, eu non teño nada que ver con Paulo Coelho. Pero deixan ese tipo de pousos, que é importante que o teñamos. Eu supoño que era unha certa retroalimentación, pero que a parámetros dos mundos templarios, en os lugares onde existen castelos ou tradicións previas, hai zonas en Cáceres e tal, teñen xornadas nas que se xuntan uns con outros, fan unha serie de ritos experimentantes que non sei hasta que punto están copiados por o libro de Paulo Coelho, o Paulo Coelho copia ritos previos que xa existían, que realmente hai moito trasfondo, e supoño que sí que hai unha representación, pero vamos, existe unha tradición friki previa que... Sí, e iso podes ver en textos literarios. E hai textos literarios que misturan os templarios, Al Qaeda, os cátaros, e así na mesma página. Sí, bestsellers, recomendo O Enigma de Compostela, un texto brasileiro. Cuxa capa é ese monxe que se ve aí na Quintana, esa é a capa. Vendeu 30.000 exemplares en 3 meses, o cual é bastante... Claro, isto tamén está ligado a Dan Brown, ao mundo do Código da Vinci, a este tipo de textos que encontran aquí un canal verdadeiramente extraordinario. Entón, son fenómenos moi complexos, é verdade, cuxa orixe en moitos casos, como falábamos do mundo dos peregrinos, agora do señor de Benvibre, etc., non é exactamente esa, a explosión e os usos están vinculados con iso. Non, antes é que teña é algo intrigante para os que escoitamos, en este caso, case por segunda vez, a exposición deste traballo de investigación, imaginarnos como sería, e se é o caso, se o pensades, aunque sexa a científico, xa dou unha anticipación, se os países escollidos, os visitantes foran franceses, italianos, bueno, en esa periferia europea, ¿no? Con respecto a outra periferia que é o Estado español, ¿no?
tería que ter outros matices totalmente, uns inquirimentos totalmente diferentes ou non? Eu teño a impresión de que a resposta espontánea é sí e a resposta de análise sería que menos. Menos. É dicir, teño a impresión de que se parece moito máis os tipos de visitantes con independencia da súa orixe. Esa é unha impresión. É verdade que hai algúns casos moi particulares e que nen Brasil nen Portugal son representativos. Por que non son representativos? Porque en Brasil o peso de Paulo Coelho e un dos grandes países católicos do mundo sesga moito este tipo digamos, de representatividade neses termos. E Portugal é viciño, non? E isto tamén ten moitos problemas. Hai incluso un espírito de fronteira, que as persoas próximas a outras comunidades creen saber máis desas comunidades do que realmente saben, non? Ese é outro problema. A paella é un caso moi típico de que aparece, por exemplo, moi citada polos portugueses como gastronomía galega. Atención, non se enganan, porque se percorremos a Rodovilar e o Franco veremos que a oferta de paella, que antes era arroz de non sei que, pois aumentou. En fin, sin poder responder ben, só unha idea destes imaginarios. Os brasileiros son os que citan como elemento fundamental da gastronomía de Santiago a torta de Santiago. Non vamos a entrar agora noutras consideracións de ambiente, de relación coa comarca, outro tipo de cosas. Por qué? É obvio. Entran por San Francisco. Non teño que facer agora publicidade de nada, entran por San Francisco. Entón, eles que non están interesados niso, colocan ese tipo de cuestión. Pero para que vexamos como se retroalimentan, antes de dice alguén, este tipo de cousas. Hoxe, na cidade de Porto Alegre, Brasil, hai un lugar que elabora e vende tortas de Santiago. Como elemento simbólico de Santiago de Compostela. Hoxe, en Río Grande do Sul, hai camiños oficiais, un deles recoñecido polo goberno de España, a través do seu consulado, para facer o treino, para facer o camiño de Santiago. E varios camiños de advocación no Brasil, por exemplo, hai un camiño da Fe, o de Nosa Señora Aparecida, ten a sinaléctica do camiño de Santiago e o modelo do camiño de Santiago. É dicir, que hai estes procesos tamén de retroalimentación fortes. E unha presencia, digamos, histórica. Unha exposición daquel programa de Galicia no Tempo, cando se desvía da primeira proposta, aquela exposición de Santiago e América, que puxo en comunicación e en coñecemento todo un imaginario colectivo extraordinario. Evidentemente, eso está tamén na propia culto, pasado un pouco por os cultos propios, autóctonos e originais, pero que sí, non solamente en Brasil, sino en outros países de Hispanoamérica está a presencia do apóstolo. Quizáis con imaginario un pouco adaptado ás circunstancias propias da colonización ou incluso de defenderse contra, como dicía aquela exposición e dice o catálogo, incluso de defenderse contra o invasor, non? Sí, é verdade. Ora, Brasil non é de colonización española. Bueno, e portuguesa, sí. Santiago... Sí, pero bueno, existe unha presencia. Entón, Pablo Coelho estaba aterrizando en algo que estaba un pouco preparado. Non digo moito, pero algo así. O sea que... Moitas gracias. Un subproducto, como dicelo así, un outro proxecto que nace deste proxecto, ten a súa sede en Porto Alegre, na Universidade de Ritter dos Reis, e estuda as prácticas dos brasileiros relacionadas co Camiño de Santiago. Nós temos persoas que fan parte deste proxecto, Raquel Bello. Co Camiño ou o Apóstolo Santiago? Ou as dúas cousas? Co Camiño de Santiago. É un proxecto que se basea en inquéritos de moita profundidade, son conversas moi longas, con persoas que fixeron o camiño, que van facer o camiño, que se preparan, e que ademais están asociadas en volta de prácticas ligadas co camiño, etc. E tamén é importante indicar o carácter estratégico que ten para institucións españolas en Porto Alegre o asunto do Camiño de Santiago.
dicía Elías, o do recoñecimento de determinados camiños, a torta de Santiago que está nos petiscos que dá o cónsul, pois aí hai tortas, non? Hai torta de Santiago, algunha exposición sobre o Camiño de Santiago que foi ali a circular, digamos que da política exterior da España, o Camiño de Santiago, por lo menos en Porto Alegre, ten un peso determinante, non, nesas políticas públicas. E en moitos casos estas persoas convértense en difusoras. De 33, por exemplo, aleatorias recollidas, 21 delas ou fixeran un libro ou un documentario ou un blog relacionado a Santiago, Camiño de Santiago. É dicir, que non son persoas que ven, senón que difunden e con unha potencia verdadeiramente grande. Porque ademais consideran que é un elemento central nas súas vidas. Foi algo que baliza un antes e un despois, digamos, nas súas vidas, e por iso tamén o promoven, pues claro, teñen até símbolos externos de ter feito camiños. O libro de Pablo Coelho que ten é que é un fito moi popular, non? Que ten unha chegada, non? Porque literatura e literatura científica sobre o camiño en Europa, por exemplo, aquela gran exposición do voo de Moralejo, non? Pero claro, é para unha dimensión e para un achegamento diferente, non? A ver, non é... Calculase que Pablo Coelho até 2010 vendera en torno oficial 30 millóns de exemplares do seu libro. E 30 millóns son 30 millóns. Sen contar as copias que circulaban ou que circulan de maneira pirata, ilegal. No Egipto tiñan capturado non sei quantos mil. E sin contar que de 2001 está en acceso libre na internet. Entón, claro que unha página web influe moito, pero 25 millóns, 30 millóns, estamos falando dos grandes bestsellers da historia. Se aí se unimos que O Alquimista, ese sí que está nos quase 50 millóns de copias, é o grande libro de Pablo Coelho. O Alquimista é un libro que non fala do Camiño de Santiago ni nada disto. Só que aparece 2 veces Santiago, o Santiago Matamouros, por certo. E o protagonista chamase Santiago. Claro, que é un individuo, que é un pastor andaluz que vai ao norte de África. Este libro foi vendido durante moitos anos coa seguinte lexenda. O Alquimista, do mesmo autor que O Diario dun Mago. E O Diario dun Mago era vendido, o Diario dun Mago, o mesmo autor que O Alquimista. Nós, que ainda que vimos do ramo da literatura, tampouco queremos exagerar, pois dixemos, isto terá unha importancia relativa. Cando comparas o discurso das persoas e os valores que ven no camiño, na cidade, etc. Sobre todo que ven na cidade. Co que se di no libro do Camiño de Pablo Coelho, as coincidencias son notables. Hai unha influencia directa? Non. É o que dicíamos antes, hai unha atmosfera máis ou menos complexa en que estes discursos son centrales. Mesmo aquelas que por pudor din, non lin a Pablo Coelho, ou estuve en contra de Pablo Coelho por esa razón popular que tú antes indicabas. Sí. Pablo Coelho é un individuo enormemente legitimado, ten a medalla de Galicia, sí. E ten unha rúa de aquí. Sí, eu creo que se digo que sí, non estou faltando a miña condición de investigador. Sí, claro. Sí, ten este. Pode ser unha conclusión. Nestas subtilezas, eu de verdade que gostaría de deixar a conclusión de que non se trata de saber contra que, senón pensar como de mellor maneira, se é que interpretamos que hai un desafío na cidade, que eu creo que existe, e non só na cidade, senón no seu papel dentro de Galicia, como isto pode ser mellor para a comunidade, para a cidade, etc. Eu creo que isto sí é verdade. Pero hai, por exemplo, nesta literatura que falaré de estas imaxes, Claro. hai alguna alternativa? Son todas... Os textos literarios, nós estudamos relativamente poucos textos literarios. O máis exhaustivo é esta tese de doutorado que se defenderá dentro de 2 meses sobre, seleccionamos 2010
os textos literarios, romances, publicados no ámbito español, e o resultado é ese. Isto quer dicer que dentro do formato libro, digamos, hai tamén guías turísticos, hai moito guía turístico, hai diarios de viaxe, hai elementos que non son ficción, non vou dicelo así, senón que pretenden ser a plasmación dun feito real ou un guía turístico coas características que ese tipo de produto ten. Antes citaba Haken, este autor alemán. Bueno, lean as primeiras páxinas. Hai un momento en que anda por Roncesvalles con Roland, etcétera, e di, isto é así ou non, que máis dá? Por cuestións históricas, non sei que, o desprezo e a mistura polo que é ao entorno tal, é verdadeiramente grande. E a ausencia das comunidades locais sabe todo isto. Así, a expresión cristiana, que el mío solo hai unha referencia aos óculos e un pouco máis pero as guías turísticas ao uso non sobre Santiago en sí, sobre o norte de España ou nos México, no oeste, como sea, hai, vos vistes que hai algo máis especial sobre Santiago nos últimos anos que o antes, porque eu creo que hai, por exemplo, unhas guías sobre o patrimonio máis importante, que máis destaca Santiago e a mantemos agora aquí as zonas que vi, por exemplo, en América, pois a Santiago é a mesma que a cidade en España, non abordamos aínda guías turísticos, non teria que facer unha resposta intuitiva e sería deshonesta. Hai algunha pregunta máis? Bueno, pois entón, agradecerlle aquí o esforzo de Elías e Roberto, darlle as grazas e esperemos ter outra cando haxa conclusións. Máis, a verdade. Gracias. Pois moi amable. Obrigado.